Os tres poemas do libro Antítesis Nativa. Sempre teño teima de traer algo que non pertence a este libro, é un libro que xa ten uns anos, e sempre digo, bueno, vos vou levar tal poema e tal poema que non están no libro, pero que ao final, entre que salgo de traballar correndo e que veño a toda uva pola autovía para dar chegado, pois acollo o primeiro que hai, que é o libro, e veño. Entón, ao final acabo sempre recitando poemas do libro. O primeiro día, sí. Non interrompas o maldito ruído. As desconexións dos cabos rotos de cobre. Trac! Saltan polo aire como globos reventados aerostáticos, logo escoitar os bramidos das orquestras ao lonxe. Se Adelita se fuera con outro. E a néboa disipara para podermos ser doutra volta nenos, a ollaren o desamparo nos eidos dos anos 80. Portais de madeira furada a base de agullas, sen causa aparente, facer un debuxo a xeito de xeometría, aquí é onde vivo. Nos ermos, trastos trampa para vingar visións puerís, de pel perfumada e tras da lama, unha guerra que declarar, o amor de cuberto e ferralla por sempre perdido. Esquecer non defende máis a morte que as pesadas alpacas. Brincabamos en xoitos na cociña de ferro, e hoxe aturamos de mala maneira o indíxena das pedras diante do corredor de entrada. En certo modo, adoro as paredes dos edificios armados en cemento, porque entre o novo cal branco que deron en dar, ninguén retrata facianas alleas. Bueno, este, por exemplo, a verdade é que, como sempre collo o libro así, a última hora, pois veño sin marcar nada e a verdade é que mentras recitaban aquí os compañeros, pois marquei estes tres. Este leva unha cita de Leonard Cohen que para min é o meu... Si tuviera que escoller tres músicos, sempre dixen, si tuviera que escoller tres, un sería Leonard Cohen, outro sería Neil Young e o terceiro sería Bob Dylan, por esa orde. Entón, podería dicir que Leonard Cohen pois, é o meu músico preferido e ademais un gran poeta. Non me atrevo a ler a cita de Leonard Cohen porque o meu inglés non é ala moita cousa. E o poema di así. Non pido que comprendas o argumento último, para espertar en calquera outra parte ou romper como fan os ventos na cancela, nin tan só un soliloquio a berros o tempo que a vir, ollar como alguén camiña sendo un aceno aquí que esqueces namentras. Contra o querido, aprecio sons dispostos nunha estampa de visita, deixalo estar, valor de asfalto, que facer a partir desta voz. Non pido que fiques sempre baixo a velame, pois caerá Babel tamén nesta volta. Ela véndote no xeito no que te saudaba, nunha linguaxe de signos permanente, quedan poucas alboradas. Bueno, vou co último. Escollín tres poemas que tratan os tres casi do mismo. Di así. Recoñecinte porque traías o pelo atado e claro, volvían as pucharcas pintar as cores todas do arco treboadas da vella. Saltos de auga no vaso do amañecer fechando as xanelas, o abano celestial, as vidreiras góticas. De momento resisto. Espertando miraches un muro branco nos dentes do mundo. Eu creo, e coa lama que fica da luzada, ao mover tantos elementos Fe203 ou Cu2O, saneamos as ramplas, o húmido descenso a rolos que nos atinxen. A colmea, o mel, as flores, Vesubio bota lume polos ollos e ti dormes agora pracenteiramente.